Bueno, boa tarde, gracias a todos e a todas por estar aquí con nós e gracias tamén a Antón Ribeiro por compartir con nós esta terceira sesión do ciclo que organizamos entre o IEN e Arealoura, Mulleres na Historia. Está ben que de vez en cando, non sei se está moi forte esta, oíse moito, non sei se de vez en cando convén recordar que as mulleres formamos parte da humanidade e que tamén temos historia, non? Cando se fala de historia parece que sempre é a historia dos homes e está ben que en este mes de marzo, alrededor do día 8 de marzo, pois teñamos este ciclo para reflexionar sobre o tema. Hoxe temos a Antón Ribeiro Coello que nos vai a falar da súa novela Laura no deserto. En principio podría parecer que unha obra de ficción non é moi procedente nun ciclo que se chama Mulleres na Historia, pero esta novela pretende ser unha homenaxe a unha muller real, Mercedes Núñez, unha militante antifascista que foi secretaria de Pablo Neruda durante a República, foi militante do PSUC e ten unha vida, digamos, paralela a Laura, a protagonista da novela, porque as dúas estiveron na cárcere de Ventas e nos campos de concentración nazis. De feito, Mercedes Núñez ten tamén unha novela sobre a súa estadía no cárcere de Ventas. Pero, bueno, non estou aquí para falar da novela, de eso fará o autor. Eu vou a presentar o autor. Antón Ribeiro Coello naceu en Xinzo de Limia, cursou Dereito en Santiago de Compostela, tocou a guitarra nun grupo de rock, vendeu ordenadores, foi funcionario do Estado, da Xunta e rematou adicándose á literatura, cousa que é de agradecer porque nos permite gozar das súas obras. Na actualidade vive en Boiro, onde realiza un imenso traballo en Barbantia, asociación cultural que dinamiza a vida de toda a vida cultural de toda a zona do Barbanza. Non hai máis que visitar a súa página web para saber a cantidade de actividades que fan. É tamén fillo predilecto do Concello de Baltar e suízo honorario do Couto Mixto. Antón Ribeiro é un dos escritores galegos máis premiados. De feito, acaba de ser nominado para o premio de narrativa da Asociación de Escritores en Lingua Galega, precisamente por esta novela Laura no deserto. Ten moitas obras, ten participado en moitas obras colectivas e ten tocado moitos xéneros diferentes, desde ensaio, poemas, narrativa. Eu hoxe voume centrar un pouco na narrativa, porque é o xénero que pertence á novela da que nos vai a falar. Entonces, as súas obras temos aquí Valquiria, que foi premio narrativa Camilo José Cela en 1993, Parque Central e outros relatos, a historia de Chicho Antela, a Césiti do Premio García Barros en 1997, Animalia, Premio Café Dublín de narrativa en 1998, a Quinta de Saler, finalista do Premio Torrente Ballester en 1998, a Rulas de Bacunín, Premio García Barros no ano 2000, homónima, Premio de Narrativa Álvaro Cunqueiro no ano 1999, a Canción de Sálvora, a Esfinxe de Amaranto, Casas Baratas, Os Ollos de Cá, As Fantasmas de Auga e a última novela, Laura no deserto, que para moitos é a millor obra de Antón Ribeiro, que, como dixen antes, a causa dela ven de ser nominado para o premio de narrativa da Asociación de Escritores. En fin, como podemos ver, ainda sendo unha persona bastante nova,
ten xa unha obra moi importante. Para rematar, gustaríame lembrar que hai máis de 10 anos Carlos Casares dixo: non perdades de vista a Antón Ribeiro Coello, que pode dar moitas sorpresas. Pois está claro que con esta obra as está dando xa. Pola miña parte nada máis, deixo-os con Antón Ribeiro. Moitas gracias. Sí? Sí? Ois? Estas. Ahora. Ois, sí. Vale. Grazas pola presentación. Grazas por convidarme a este ciclo, Mulleres na Historia. Cando me chamaron, quedei un pouco sorprendido, pero despois, afondando un pouco máis no tema, así que me dei conta de que, bueno, moita xente mo ten dito que esta novela é unha homenaxe, claro, á muller, non? E as mulleres son protagonistas. Quero agradecerlle tamén gabar ao Instituto de Estudos Miñoranos, que é un exemplo para o país. Os que estamos no mundo do asociacionismo sabemos a importancia que significa hoxe en día ter grupos así sólidos que fagan cousas pola cultura. A vida dicía na prensa que a Consellería de Cultura agora somos nós os que temos que realmente mover as cousas, porque senón a cousa vai desmorecer. É difícil para min falar da miña novela, sobre todo estes días que todo o mundo fala sobre ela e me iluminan a mí mesmo sobre algumas cousas que quixen dicir, que non pensaba dicir. Pero estou acostumado, non? Cando vou a un sitio que alguén fale da miña novela, que me den a súa visión. Pero eu trato de facer unha especie de striptease literario aquí para, contar máis ou menos como se fixo esta novela e por que fixen esta novela. Estou moi contento de estar en Gondomar. Comentaba antes aquí os compañeiros que hoxe acompañoume a miña muller, porque nos conocimos ao pouco de coñecernos era destinaron aquí, estivo dando clases en Chaín, ainda está a casiña de pedra ali no centro, e fomos a ver, só cambiaron as portas. Eu dixenlle, por que non petamos dentro e a ver que nos vai tú saber quen está dentro, non? A señora que nos alugara a casa, ou que lle alugara a casa ela, xa tiña daquela 78 e pasaron 24 anos, hoxe sería centenario. Pero é un día de nostalgia tamén, estivemos mirando a ver como medrara Gondomar e para onde medrar, porque había tempo que non viñamos por aquí. Ben, Laura no deserto é unha novela que naceu nun hospital cando o meu pai estaba enfermo de cancro, lle quedaban poucos días, e ás veces a literatura tamén serve para esas cousas, non? A mí ten axudado en momentos moi difíciles da miña vida. E, de feito, a novela parte, un dos primeiros capítulos, parte dunha frase que lle di un pai a un fillo. Unha frase extraña, misteriosa, que lle leva despois a tratar de investigar máis sobre iso. O meu pai tamén, cando estaba nos últimos días de morfina, o meu pai era unha persoa moi tranquila, eu casi nunca o vi enfadado, e moitas veces tiña motivo para estalo. Cando lle cambiaron os parches, volveuse agresivo, e foi algo que nos impresionou a todos. Foi unha escena bastante violenta, e cando tuveron que agarrar ali o meu pai e atalo, o meu pai miroume e díxome unha frase así moi extraña, como tal que non o axudaba, que veio así moi sorprendido. E aquilo, fermentou en min e quedou aí. Ao cabo de 3 ou 4 meses, eu estaba impartindo un obradoiro de literatura para rapazas fundamentalmente, que son as que se apuntan a estas cousas. Saiu na prensa unha noticia de Sofía Romo, que era unha muller que apareceu no psiquiátrico de Miami, sen máis ninguén sabía realmente quen era, nin de onde viña, e a muller solamente cantaba unha canción, que era Galicia Terranosa, dos Tamara. E foi esa canción, esa música, a que tirou dos fíos, e ao final a familia acabou atopándoa. Resultou ser que Sofía Romo, como moitos saberedes, era
a irmá de Prudencio Romo, o baixista dos Tamara. Pois ese era un material que apareceu na prensa, eu dei aos rapaces para que traballaran sobre el, e ao mesmo tempo eu estaba lendo unha edición sobre a novela, novelas, memorias de Mercedes Núñez, que escribiu ela, Cárcere de Ventas, que fixera a periodista Carme Vidal, e traía unha introducción falando da súa vida, e eu lindes un pouco desa vida aos rapaces e rapazas para que se inspirasen un poquinho, que mesturasen as dúas historias. Os rapaces o que fixeron foi escribir unha historia colectiva entre todos, cada un deles fixo un capítulo e mesturaron a vida das dúas mulleres. Publicámoslo nunha revista escolar, e aquilo quedou fermentando durante un tempo en min e dixen, bueno, pois eu creo que aí hai unha novela, eu vou escribir esa novela. A partir de entón intereseme pola vida de Mercedes Núñez Targa. Quen é Mercedes Núñez Targa? Bueno, moitos saberedes, pois foi unha muller que vivía os últimos anos entre Barcelona e máis Vigo, nas aforas de Puxeiros. Era unha muller que naceu no ano 1911, naceu en Barcelona nunha familia bastante acomodada. O pai tiña unha reloxería e creo que a nai era filla dun señor que tiña unha chocolatería tamén na Rambla. É dicir, era unha familia bastante acomodada. Durante a súa infancia pois aprendeu a estudou inglés, francés, un poquinho de alemán, música, algo de taquigrafía, bueno, esas cousas que normalmente nas casas nas que se podía facer. Pero a rapaza foise revelando dentro da casa e acabou pois rompendo un pouco coa familia, porque nunha familia de dereitas ela converteuse ao primeiro, militou nas socialistas e despois pasou para o comunismo, militou no comunismo e a partir de entón rompeu prácticamente a súa familia. Durante a Guerra Civil estivo en Barcelona, estivo traballando os seus coñecementos de taquigrafía que tiña, pois estivo traballando no Partido Comunista e cando a primeiros do ano 1939 pois as tropas franquistas entraron en Barcelona, despois ela, en vez de fuxir para o estranxeiro, o que fixo foi irse para Galicia e tratar con 28 anos, e pensar que 28 anos ser realmente novos, pois organizar o Partido Comunista na Coruña. Na Coruña, pois acaban detendo, en novembro creo que do ano 39, está primeiro no cárcere da Coruña, e despois mandana destinada para Ventas, para o cárcere de Ventas madrileño. Aí estará hasta o ano 1942, que puxeron unha condena de 12 anos e un día, pero por un erro burocrático, algo que para min, eso de que por un erro burocrático te liberen, para min tiña moito gancho literario, porque un erro burocrático é unha cousa bastante extraña. Pois ela a liberan, entón márchase para Francia, está no campo de concentración de Argeles, e despois dedícase a estar na Resistencia, co sobrenome, co alcume de Paquita Colomer. No ano 43 detéñena a ela e outros 11 e mandana para o campo de concentración de Ravensbrück no campo nazi. Bueno, pois esta muller despois na primavera do ano 45, cando as tropas liberan os campos nazis, ela que pesaba prácticamente 27 kilos, pois vai ao hospital, está durante un tempo recuperándose, despois coñece ao que foi o seu marido, Medardo Iglesias, nese mesmo ano, 2 meses despois de que a liberase, foi nunha ambulancia a testificar a Carcassonne contra un dos axentes da Xestapo que lle fixeran a vida imposible e tivo un careo con ele. Bueno, despois volveu ao cabo de moitos anos, estive en París e despois veuse para Galicia, xa casi en épocas nos últimos anos do franquismo. Estivo durante moito tempo indo por institutos, dando charlas, explicando o tema dos campos de concentración, facendo como conto na novela o tema de poñendo aquel filme maravilloso e duro de Noche y Niebla, que era de Alain Resnais, me parece. E foi unha muller que morreu no ano 82,
unha muller loitadora, bondadosa, según conta Alonso Montero, moita máis xente. Eu, cando me atopei con toda esa información, tiña intención de escribir a historia de Mercedes Núñez, pero ao final non fui capaz. Puxeme en contacto co fillo, Pablo Iglesias, que ao final é un personaxe tamén secundario da novela. Non me atreví a convertela en personaxe principal porque os escritores sabemos moi ben que iso restringe a ficción, é dicir, tratar temas tan complicados, sobre todo sobre persoas reais, fai que a ficción non poida ir por onde ti quere. Eu quería contar cousas realmente máis duras, non quería baixar os infernos, e iso é moi complicado. Entón, o que si me valín moito foi dos libros que escribiu. Ela escribiu despois o libro As Memorias sobre o cárcere de Ventas, e tamén escribiu o seu paso por Ravensbrück, nun libro que publicaron en catalán, que se titula El carretó de los gosos, que ven ser algo así como a carreta dos cans, que creo que saiu agora nunha editorial andaluza, co título Destinada al crematorio. Eu tamén, como sei que iso, gustame moito mesturar personaxes da realidade coa da ficción, é dicir, os da realidade deixalo máis ou menos como están, coa da ficción poder chegar a esos lugares que non chegan a veces aos libros. Eu tamén sempre notei que nos libros de memorias dos campos e desos momentos tan terribles, que ás veces non se conta todo. Hai cousas que son moi dolorosas, que nunca se contan, e a veces o máis interesante non está no que nos contan, sino no que se calan. Nos libros de Mercedes Núñez, que están moi ben contados, hai moita traxedia, hai cousas terribles, como o feito de que un neno no cárcere de Ventas, por exemplo, un neno que lle chaman Lenin, pois veñen ali os guardiáns e collen un neno e lle parten a cabeza contra unha parede, cousas terribles que contan, non? Pero despois hai tamén esa parte do ser humano que non se conta. É dicir, todos sabemos que para sobrevivir nun campo de concentración é fundamental o azar, é fundamental, pero tamén a veces é necesario ser mala persoa. A veces, é dicir, ninguén recoñece, quitando casos como Primo Levi e outros grandes escritores que foron capaces de facer pois un escalpelo dos sentidos, baixar a fondo e ser totalmente sinceros, ninguén recoñece nesas memorias ter pegado, ter insultado, ter matado. Moitas veces para sobrevivir, e sabemos que iso é necesario en esas situacións extremas. E, polo tanto, eu non quería entrar en esos territorios tratando unha persoa real. Outro día, cando presentaba o libro en Vigo, entereime que estaba a neta de Mercedes ali, entereime ao final, a neta de Mercedes Núñez, e quedeme un pouco mal, porque se soubese que estivese ali teria falado máis dela e de outra maneira, porque as familias ás veces tamén teñen unha idea do que foron. Eu, claro, a literatura trato de chegar a outros sitios. Sobre todo, é seguro que o inferno dos campos de concentración foi tan terrible para os homes como para as mulleres, pero o que tuveron que pasar as mulleres con cuestións relacionadas no sexo non ten nome, é dicir, foi moito peor que o dos homes. Por lo tanto, eu enfrontei a unha historia complexa, da que falaremos agora, dunha historia da que non saí indemne, nin moito menos. Eu sei que despois de escribir esta novela eu non son a mesma persoa, madurei como ser humano, pero tamén o pasei mal, como vos contarei. É unha novela moi longa, é unha novela que ten 700 e pico páxinas con letra miúda, unha novela que perdeu polo camiño outras 200 e pico páxinas, eu creo que necesariamente, pero a literatura galega, a min outro día alguén dixo, sentoume bastante mal, non dicía con respecto a mí, dicía que os escritores galegos que estamos obsesionados con escribir a gran novela galega. E eu sempre digo que sí, eu sempre que escribo unha novela trato de que a miña novela non só sexa a mellor novela galega, senón sexa a mellor novela europea ou a mellor novela universal, porque creo que calquera escritor ten que partir con esa intención. Se non partes con esa idea de que vas a escribir que pode cambiar o mundo, non escribas. Despois a realidade será outra. Depois tamén, se nos gabamos de que a nosa literatura está á altura de calquera literatura europea ou calquera literatura do mundo,
pois tamén temos que afrontar que podemos escribir novelas longas. Non estamos moi dotados para as distancias curtas, pero eu nos últimos anos en galego teño lido novelas longas, novelas de moita calidade, e noutras linguas eu estou lendo unha novela que ten 1000 e pico páxinas e non me importa. O tamaño non é importante sempre cando a novela nos gusta. E iso que o que trato eu, polo menos, coa miña novela, de que a xente, cando remate, que teña esa sensación de que lle gustaría que durase un poquinho máis e que lle coste abandonala. Non sei se o conseguirei ou non, pero esa foi a tentativa. É unha historia que, cando empecé a escribir, sabía que me iba a levar moitas páxinas, porque unha novela que ten moitísimos personaxes, sabía que me iba a levar tanto, pero non sabía exactamente que número de páxinas. Ao final, grazas ao editor, esa figura que existe tamén, pois a novela ten un poquinho menos de páxinas, pero creo que pagou a pena. A parte de ser unha novela longa, pois é unha novela máis sobre a guerra civil ou sobre a Segunda Guerra Mundial. Cando alguén di esas cousas de outra máis, a min tamén me molesta moitísimo. Dicía Imre Kerster, o premio Nobel húngaro, dicía que en Auschwitz está todo o que precisa unha gran novela. Outra cousa despois é que escribes. Pero por que nos doe tanto falar desos temas? Por que non resistimos tanto a falar sobre temas da guerra civil? Bueno, pois está claro, eu creo que nos resistimos porque son relatos que nos perturban, o tema da guerra, o tema dos campos. Eu comprendo, por exemplo, que os guardiáns dos campos de concentración pois que se neguen a que se reabran os seus casos. Ou, por exemplo, podo entender que unha persoa que viviu nos campos de concentración pois que non lle guste nada que alguén que non o viviu, como a min, que trate de contar a súa experiencia extrema. Pero o que non entendo é como pode haber persoas que lle molesta simplemente porque se fale da guerra civil. Calquera persoa, calquera escritor de nós que queramos escribir unha novela que se desenvolva nun período longo de tempo, cando queramos falar dos nosos avós ou dos nosos pais, que iso é inevitable en calquera novela, non hai outra que falar, porque a novela acaba nos afectando a todos nós. De feito, os que xa non vivimos os temas da guerra, pero acabou nos afectando porque sigue aí. Entón, cando colles un período longo, é como se lle dís a un alemán que escriba unha novela sobre o século XX e que non me para nada o tema do nazismo, non sería algo ridículo. O problema, moitas veces, é dar unha dimensión a esos feitos que poden ser inconcebibles para o ser humano. Eu tratei de achegarme a onde eu puide e facelo dunha maneira, digamos, meténdome na pel dun personaxe que pasou polos campos de concentración. E iso falarei un poquinho despois, é a parte menos complacente da novela. Con respecto ao título da novela, teño que dicir que todas as persoas que me coñecen saben, moitos din que titulo ben as miñas novelas, pero a verdade é que o traballo que levo para poñer o título das miñas novelas é moito máis do que poida parecer. Eu teño anotado das rulas de Bakunin, tiña 71 títulos ao final. Quedaron 2 títulos, un era o Bombal Ruso e outras rulas, e ainda estiven loitando co 2 títulos. Dámoslle moitas voltas, como cando comentas de que para escribir, canto tempo che leva a escribir unha novela, iso é moi difícil. Eu a veces me tiro 5 horas, Mario sabe ben, me tiro 5 horas e non escribo mellor máis que media páxina, pero non me sinto frustrado se iso está realmente ben escrito. E cos títulos, pois, ten pasado un pouco iso. Sen embargo, é a primeira vez que me acontece algo como nesta ocasión, que lle puxen un título de principio e quedou inamovible. Sempre está o editor, que sempre quere poñer a súa parte, e que as miñas anteriores novelas, pois, eu sempre me quedaba con un título de reserva para ir discutindo, para que ao final el tivese esa sensación de que el participaba, non? E con esta novela, non, puxen a no deserto, e cando a leo, digo que era un título axeitado, e a todo o mundo lle sonou ben, e eu ao final non lle dei máis voltas. A verdade é que é un título que representa moi ben o contido da novela. O deserto
Laura é a protagonista, e o deserto, pois, está moi equiparado co tema da amnesia, do que falaremos despois, está co tema da liberdade, non? Eu creo que é un título moi acaído. É unha novela tamén, aqueles que vos acheguedes, podo ver o título desta, que vos acheguedes a ela, unha novela, se alguén leu xa algunhas das críticas, todo o mundo fala da estructura, da polifonía de voces e todo iso, e pode asustar un pouquiño de que teña unha técnica moi complexa, pero eu creo que non. Todo o mundo que leu a novela acabou por recoñecer que detrás desa estructura que non é unha estructura en principio complexa, se lê como unha novela casi lineal. Casi todas as miñas novelas, eu creo que o 90% delas, teñen unha estructura que non é lineal. É dicir, eu non é porque sexa unha persoa rebuscada, sino porque sempre digo que se impón pola miña vontade. É a miña maneira de ver as cousas. Gústame ese tipo de películas que empezan varias historias que se acaban cruzando. Bueno, pues nesta novela tamén son 4 historias que a primeira parte que se acaban cruzando. E de feito, recomendo a todo o mundo que lea a novela que atenda a esta parte de aquí, que me levou, que non o escribo o editor, sino que escribín eu, e me levou casi unha semana, porque é moi difícil falar desta novela sen descubrir algunha das claves, porque hai moita intriga dentro da novela, e algúns dos temas, se falas deles, pois descubres un pouco. Pero isto, digamos, que é o punto de inicio das 4 historias, non? Entón, cada lector, nas primeiras 70 páxinas, como dixo o escritor meu, hai que remar. É dicir, hai que remar, pídeselle un pequeno esforzo ao lector para que sitúe esas historias. É como se empezas a contar unha historia, por un lado, e tens que esperar unhas cuantas páxinas para continuar, non? É como unha especie de xogo, pero que para min é unha maneira de converter o lector tamén nun partícipe cómplice e inteligente. É dicir, moitas veces dicía, non sei que era Monterroso, que os escritores temos que tratar de que o lector se sinta tan inteligente ou máis que o autor. Moitas veces o lector é moito máis inteligente que o autor, pero eu creo que o lector, cando está construindo tamén esa especie de creba-cabezas e despois ve que todo casa, pois tamén se sinte en parte cómplice. A partir da página 70-80 se entra nesa dinámica. Eu creo que é unha novela que se acaba lendo casi como se fose unha novela lineal. Pasa un pouco como se alguén leu as Rulas de Bakunin, pasa un pouco como a iso. Eu recordo que alguma xente que non pasou do capítulo 4 dixo, empezas contando unha cousa, pois outra e tal, xa non sei o que contaba, se parei. Pero aqueles que chegaron ao capítulo 6 remataron, acabou lles gustando, polo menos é o que me di. Nesta novela pois tamén hai esa parte de complicidade que lle pides ao lector. A lectura ten que ser algo pracenteiro, pero tamén ten que ter unha dificultade pracenteira, como dicía Harold Bloom. Non todo é... Hai xente que simplemente lé para pasar o rato, para olvidar, pero hai outra literatura que tamén é para pasar o rato, pero tamén para, digamos, para reflexionar sobre moitas cousas da vida. Un dos temas que acontece na novela, por exemplo, a novela ten 4 partes. A primeira, que titula A luz dos ausentes, pois, como dicía, son 4 historias que se van cruzando. Aí funciona casi como unha novela policial, unhas veces. A temática aí é moi diversa. Está o amor, está a enfermidade, están os misterios, os segredos que hai nas familias que a veces non se contan, e sobre todo en épocas despois da guerra, moitos dos rapaces non se lle contaron cousas que pasaban na familia, se acabaron enterando moitos anos despois. Bueno, pois, é unha novela, a primeira parte, na que todas esas historias van para un destino común, do que non podo falar. Desenvolvese en Brooklyn, desenvolvese en Santiago de Compostela, na Pobra do Caramiñal, desenvolvese en varios lugares do mundo. E despois, na segunda parte, que sería a parte que se titula, xa non me acordo como se titula, Laura, a segunda parte xa non me acordo como... Levoume 6 anos, pero xa me desqueci. A Casa das Sombras. Bueno, pois, cos subtítulos sí que cambiei nomes, nos subtítulos sí que cambiei nomes. Pois na Casa das Sombras xa se convirte Laura na protagonista, digamos, principal, e aquí é unha reflexión sobre todo sobre a identidade. Un dos temas da novela é a perda de memoria, da identidade, a amnesia que sofre a protagonista. Non que iso podese contar porque acontece xa ao principio da novela. Todos temos unha memoria,
E gracias a esa memoria, a esos recordos, a esas sombras do pasado que nos vai constituindo, pois somos seres humanos. Pero que pasaría se nós, de repente, perdemos 40 anos da nosa vida? Bueno, pois iso acontece a personaxe da nosa novela, que perde 40 anos da súa vida, pero ten unha memoria anterior da súa infancia. E ela o que ten que facer nesta segunda parte é reconstruir a súa memoria, pois vivindo cunha familia que non coñece, que é a súa familia. Entonces reconstrúese a través dos demais. Somos, a veces, pero porque somos a través da interrelación que temos cas demais persoas. E esa é a parte fundamental, a reflexión que se fai sobre a identidade, a reconstrucción do eu, que sería esta segunda parte da novela. A terceira parte da novela, que se titula O laberinto de Ingrid Steiner, les podo falar, porque esta podería ser unha novela independente. De feito, se alguén se asusta cas 700 páxinas, podería ler esa novela, a terceira parte, simplemente, que lle dá sentido a toda a outra parte, pero que tamén é unha novela independente. Unha novela que ten inicio, final, e unha novela que se desenvolve nos campos de concentración. Aquí o tema fundamental é a culpa. O tema da culpa, que é algo que a mí me atormentou mentre escribí. E como digo, eu creo que aquí o que trato de enfrentar o lector ante un dilema tan grande como unha situación extrema de un campo de concentración. Descender a eses infernos, eu creo que é unha maneira tamén de nós mesmos situarnos no mundo, non? Como actuaríamos nós. Eu creo que o máis importante é que ás veces pensamos que o recordo dos campos atormenta moito máis as vítimas que os verdugos, non? De feito, eu cando escribín as rulas de Bakunin pasei moitas tardes falando con xente que fora represaliada, pero tamén con fascistas. Pois eu recordo que os represaliados non querían prácticamente falar. Algún costoume varios cafés para que botasen a lingua a placer. Pero, sin embargo, con algún fascista que falei, pois non, justificábanse de que era unha situación de guerra, que a situación de guerra eran esas cousas e justificaban pois, os seus asasinatos, non? Neste caso, de unha persoa que paseara moitísima xente. Son poucos tamén os que saben ir cara a morte con dignidade. Non sei canto dos que estamos aquí seríamos capaces de soportar unha situación desas extremas. Eu non, eu creo que non. De feito, a novela serviume para darme conta do lugar que eu ocuparía. Despois tamén está o tema de que os personaxes os superviventes dos campos de concentración son persoas que teñen un engado psicolóxico para un autor moi importante. É dicir, son temas moi complexos, pero son persoas moi depresivas, son persoas que a partir desa experiencia ven un inimigo en calquera rostro que pasa, é dicir, calquera persoa que ven pola rúa van a decir esta persoa tamén sería capaz de torturarme, é dicir, algo inevitable. E despois, esa concepción que temos dos heróis, non? Entón pensamos, a veces cando escribimos gustanos identificarnos cos heróis, que nós que seríamos así heróis, e tamén gustanos meter nun saco a todo o mundo que se escapou, que se botou ao monte, nos convertemos en heróis, e non sempre foi así. Hai xente que se tivo que botar ao monte porque senón matábanos. Realmente houve xente que quedou dentro, que fixo a veces cousas moito máis complicadas que algúns que marcharon. Eu sempre digo que o heroísmo non está ao alcance de calquera persoa. A distancia fainos creer, a distancia do tempo fainos creer que iso é así, pero non é así. Normalmente, nunha situación extrema, un heroe é unha persoa pois non pode ter familia, nin ter persoas achegadas cerca, porque os fai moito máis vulnerables, e normalmente son persoas moi inconscientes, que teñen unha sorte pois, na vida, ou a veces pois, o azar que te leva a que determinada momento, pois, como lle pode acontecer a personaxe da novela, por saber falar alemán, ou saber falar inglés, ou porque necesitan un enfermeiro, ou porque necesitan tal, pois, que te salva. Ou porque necesitan un cociñeiro, ou que necesitan un xardiñeiro, pois iso pode ser o que te salve de ir a morte, non? Pero normalmente o herói de primeiras está morto nun campo de concentración. Bueno, pois eu que quería enfrontar ao lector con esa situación. Xa digo que non esa parte non é unha parte complacente, a propia protagonista, que, como falarei despois, representa o máis alto grado de liberdade, unha persoa tan, digamos,
tan consciente da súa liberdade, sin embargo, vese nunha situación como esa, vese totalmente afundida e que acaba sucumbindo a algunhas tentacións que lle ofrecen a veces os nazis. Pois, teño que dicir que eu nestes anos que botei, casi 6 anos coa novela, teño lido miles de páxinas sobre conflitos, sobre a Segunda Guerra Mundial, sobre todo sobre os campos de concentración, experiencias carcelarias. E teño que dicir, como dicía antes, que non sei ninguén. Eu non son a mesma persoa, son unha persoa, creo que máis reflexiva, máis triste un pouco, quizáis, tamén. Incluso me considero un supervivente da miña propia escrita. Foi un proceso doloroso, porque tes que ler moitos libros, experiencias tan dramáticas, sobre todo de mulleres que pasaron por circunstancias tan difíciles, cando escribes unha novela e te metes na pele dun personaxe, acabas sufrindo, non tanto como eles, pero te metes tanto na situación que, de feito, recordo unha escena cando estaba no sogro ingresado en Madrid, que me quedei unha noite con el ali, regaláronme ese Nadal un pixama. Era un pixama rayas, o que me faltaba xa. Un día estaba escribindo no hospital con pixama rayas, e ali ao lado do meu sogro, que estaba pobre moribundo, e eu digo, isto xa parece que estou nun campo de concentración. Pero eu creo que foi unha viaxe que pagou a pena. Despois está o tema outro dos temas da novela, a parte, digamos, a cuarta parte da novela que se desenvolve na Pobra do Caramiñal. Non podo falar moito dela porque aí resolvense moitas das liñas argumentais, pero digamos que é unha volta ao pasado para situarse no futuro da nosa protagonista. O tema da liberdade, quixen coller o personaxe de Laura, que é o personaxe principal. Mercedes Núñez Targa, da que vos falaba antes, é unha especie de alma xemelga, é dicir, a personaxe principal ten moitas cousas parecidas e incluso na novela son amigas. Laura Cruzat e máis Mercedes Núñez Targa son amigas, coñécense, son amigas de Barcelona e teñen unha relación moi cordial, pero a miña Laura Cruzat é un personaxe de ficción, pero entre comiñas, é un personaxe de ficción que está baseado en moitas outras mulleres que fun collendo daqui e dalá, inspirándome en moitísimas mulleres que pasaron polos campos, persoas que loitaron contra esa furia fascista. Con todas elas fun construindo un personaxe, eu creo que moi atraente, un personaxe incluso sen ideoloxía. É unha muller que non ten ataduras familiares, rompe, como lle pasou a Laura, digo, a Mercedes rompe coa súa familia, non ten fillos, por non querer ter nin ideoloxía, porque en determinados momentos as ideoloxías tamén non nos permiten pensar libremente. Para ser aínda máis libre, ao final sofre amnesia, e iso supón unha metáfora tamén da propia liberdade. A amnesia é poder comezar cada día como un día novo, como un día perfectamente novo, encetar un día sen ter pasado. Pero con todo iso, con toda esa liberdade que representa, esa liberdade ponse a proba dentro do campo. Eu creo que iso é un dos méritos da novela, e un dos méritos tamén de que nos fai reflexionar sobre como as persoas realmente podemos soportar certas cousas e outras non. É unha novela tamén que destaca, sobre todo os críticos, son moitas novelas, moitas maneiras de contar. Hai novela dentro da novela de aprendizaxe, novela da memoria histórica, hai novela policial incluso, hai novela lírica, intelectual, hai tamén unha parte que sería novela reportaxe, o tema dos campos de concentración. Pero teño que dicir que todos esos recursos, digamos, narrativos, pois viñeronme dados casi por naturalidade. Hai determinados momentos na novela que precisa iso. Eu creo que se lee con naturalidade toda esa parte e non renxe esa parte de que aquí están falando dunha maneira que doutra. A polifonía de voces tamén é verdade que eu creo que consiguen algo que ao principio pode ser un pouco distraer un poquinho ao lector,
as voces son persoas, os personaxes falan eles dende dentro, pero todos falan máis ou menos igual. Eso foi algo premeditadamente, é dicir, feito premeditado. O autor está detrás, eu estou falando pola voz deses personaxes, pero interesaba unha visión subxectiva de cada un deles, non? Interésame que o lector vaya sabendo as cousas que saben os personaxes, pero non quero que saiba nada máis. Entón, na primeira parte da novela, pois, hai unha primeira voz, despois hai incluso en outra parte, na parte dos campos, hai unha voz que está en segunda persoa, e incluso hai algúns capítulos en terceira persoa. Pero creo que está justificado esa visión dende todos os puntos de vista, sobre todo para levar o lector por un camiño determinado. Bueno, na novela está o tema, sobre todo, das mulleres na parte do campo, é un campo de concentración de mulleres. Eu lín nestes, como digo, nestes anos lín moitísimo sobre iso. Hai máis do que pensamos de literatura concentracionaria, como podíamos chamar, pero sempre houve máis dos homens que das mulleres. Seguramente as mulleres, os libros das mulleres son menos coñecidos, pero eu podía facer unha lista inmensa de libros, non me arruinei económicamente de milagre, porque teño moitos amigos que tamén teñen moitos libros e me prestaron das súas bibliotecas, pero teño lido libros realmente malos, experiencias de xente que non sabía escribir moi ben, pero que contaban as súas historias e tamén me interesaban. E, de feito, eu creo que dicía un escritor francés hai pouco nun libro que anda por aí que fala sobre o carniceiro de Praga, un libro do francés que chama, creo que Laurent Minet, dicía que de cada 1000 páxinas que lía, escribía unha. Pois eu por aí andaría, é dicir, non sabes a cantidade de páxinas que tes que ler para inspirarte, simplemente para coller ao mellor o espírito dun detalle, dun momento, dunha época. Eu creo que eu non sei a cantidad de libros que levo lido nestes anos, libros que ás veces que nunca lería. Os escritores ás veces acabamos facendo especialistas en cousas que non lle interesan a nada, pero ás veces para un simple detalle, para captar esa atmosfera, pois tes que ler moitísimo. Eu creo que nesta novela serviume tamén como aprendizaxe para outras cousas que nunca teria chegado. Teño que agradecerle tamén moitísimo as persoas que me prestaron a súa memoria, porque a novela desenvolvese en paisaxes, unhas máis coñecidas, outras menos, pero sobre todo na Pobra do Caramiñal falei con xente maior, que eu tengo 86, 88 anos, que me contaron, eu simplemente nas tardes que quedei con eles, dixen que me contaran cousas da Pobra do Caramiñal de antes da guerra, cando eles tiñan 16, 17, 18 anos, ou incluso 14, ao que xogaban, a xente que había, e eles falaban, eu ia grabando, eu creo que despois, según me contan a xente que da Pobra do Caramiñal, que captei ben o espírito. De feito, xa andan ali buscando algún dos protagonistas de ficción a ver quenes eran. Incluso hai un farmacéutico que eu falo que é morfinómano, había un farmacéutico tamén morfinómano ali, pero tiña outro nome, entón veremos se non me ven alguna denuncia por aí. Tamén hai un caso de un tarro de formol, de un feto que metían un tarro de formol, eso era moi corrente, Castelao xa o utilizou, de feito hai na Barbanza, según me contaron, cando lle morrían algún, metían un tarro de formol e os tiñan na casa. Pero parece ser que hai unha persoa por ali que debe pensar que me inspirara na súa familia, pero esos son riscos que acabas pasando. E unha das cousas que temos os escritores é que cando a única maneira que temos de vivir outras épocas que non vivimos é a través primeiro dos libros e despois do que nos contan, desa memoria emprestada. E tamén nos vamos creando unha especie de memoria literaria, e a min aconteceme sempre que cando vou a Culleredo pois teño a sensación de que eu tamén viví na Segunda República, de eses espacios das rulas de Bacunin, acabei nos asumindo tanto, e moitas veces pregúntame, pero isto pasouche a ti ou tal, xa non o sei, vale media veces, pero iso non che pasou a ti, digo, eu xa se mesturase na vida real, a vida de ficción, pero non me importa, porque incorporas a miña vida dunha maneira que, incluso cando despois escribes novelas ou libros, escribe un libro que se chama Casas Baratas, que se desenvolve en Xinzo de Limia, pois cando
foi un bestseller de xinzo de línea. Un bestseller ali de vender 100 ou 200 libros. Pero ademais foi un libro que puderon ler, non como outros libros, que puderon ler a miña nai, as súas amigas, a protagonista. Foi un libro, digamos, máis popular no aspecto de que calquera persoa podía ler, porque é fácil de ler. Pois resulta que incluso a miña nai me dicía: o fulanito de tal, ese que falas aí, ese que dis que é un putero, é o do bar, non sei que. Eso foi unha personaxe de ficción. Incluso dediquei un relato a Benito Losada, que morreu, faleceu hai pouco, que era unha persoa que levaba a Casa de Xuventude de Ourense. Pois aí enxinzo un Benito Losada, que é banqueiro, e sabía que había meses que non me falaba, pensaba que o putero que era ele, que me inspiraba en ele, dedicaba yo o relato a outra persoa. Bueno, pero son cousas que ten a literatura. Pero os escritores o que vamos facendo é, vamos acumulando historias, experiencias que despois, bueno, eu creo que os escritores, o primeiro de todo que temos que ser para ser grandes escritores é ser grandes mentireiros, non? A literatura é unha mentira asumida por todos. Todos sabemos que a literatura é unha mentira, pero é importante que o lector, que cando este lendo o libro, que sinta que o que se están contando que é verdade, non? De feito, cando escribí a novela, eu sabía que sería moito mellor o feito de, sobre cando está escribindo a novela que trata os temas do campo de concentración, pensar de que estás falando de Mercedes Núñez, que se vería de outra maneira, non? Porque hai fotos, tes esa persoa aí, e hai xente que lle gusta, non? O típico de cando acaba a película, isto está basado nunha historia real, non? Pero a mí atraenme máis as outras historias, non? Porque a literatura traballa sobre a dúbida e o presentimento, non? E ás veces as cousas puderon ter sido así. E se non o foron, pois nós podemos facer. Incluso a min, cando me din te inspiras en alguna persoa, pois eu trato de que nos meus libros cheguen a ser incluso mellores do que foron, non? A literatura tamén sirve para contar esas cousas. E nada, pois eu falaría desta novela como unha novela que entretida, engancha, é unha novela pola que van medrando as personaxes. Nunca me dixeron cousas tan fermosas dunha crítica, nin os lectores, como me levan dito desta novela, das rulas, de algunha máis teño dito cousas moi fermosas, pero desta non. Estou realmente moi contento. É unha novela bastante longa. Cando rematei na editorial xa les dixen que a próxima tratarei de que sexa máis curta, para eles tiñan un pouco de medo, porque é difícil de vender estes libros tan gordos, porque son libros que nunca van a entrar con ensino, ni nada disso. Pero a ventaxa que temos os escritores galegos, e algúns se queixan diso, é que, como non vivimos exclusivamente da literatura, ainda que a literatura nos axuda a vivir, podemos permitirnos facer estas cousas e escribir o que queiramos, non? Sempre cando os editores non poñan pegas. E teño que dicir que Editorial Galaxia nunca me puxo ningún tipo de traba para escribir este tipo de novela tan longa. Eso sí, asustaronse cando chegaron 900 páxinas en tres tomos, pero despois creo que pagou a pena. Pois é unha novela na que as mulleres son protagonistas principais da historia, algo que sempre me botaron en cara aos alumnos moitas veces cando vou falar das rulas de Bakunin aos institutos, e que a personaxe que se chama Rosalía, que ten menos protagonismo que o seu compañeiro. Eu sempre me xustifico, ou me xustificaba, agora xa non tanto, en que as mulleres, nos anos da guerra, incluso antes, eran poucas as que subían ao estrado a falar. E iso é verdade, iso é unha verdade. Pero tamén é verdade que as mulleres sempre desenvolveron nas guerras, algunhas delas estiveron na fronte de batalla, pero desenvolveron outros tipos de papéis moito máis importantes que a veces que colleron unha escopeta. E xa digo, dende entón, dende que me dixeron eso, teimou sempre na miña cabeza o tema de restituir un poquinho o papel da muller, porque foi un papel realmente importante, sobre todo de contención das familias, de moitas familias que non acabasen estragadas. E creo que nesta novela hai sobre todo unha homenaxe á muller, pero tamén é unha homenaxe dolorosa, porque é moi explícita en algún momento no tema do campo de concentración, porque eu quería realmente poñer, como digo, as persoas que se sitúen, que o campo lle devolva a súa propia caricatura, que esa caricatura nosa que nos veña de volta. Hoxe mesmo me dixo un amigo meu
dixo que se lle fixo difícil soportar esa parte, pero que ao final que pagou a pena, porque acaba relativizando moitas cousas que a veces nos preocupan e que nos preocupamos por pequenas tonterías, cando realmente unha traxedia como foron as guerras e os campos de concentración, que son das épocas nas que xorde o mellor e o peor de cada persoa. Por iso son tan interesantes narrativamente, porque por iso eu creo que os escritores moitas veces caemos nese engado, porque nas guerras é onde resai o mellor e o peor de cada persoa. Pois máis nada, eu simplemente, se queredes conversar, falamos un poquinho, animo-vos a que leades esta novela e tamén aspiro a que sexa un libro non polo que pasade, sino un libro que pasa por vos. É dicir, non o dito de outra maneira, gustaríame que esta novela que non sexa unha literatura de paso, sino unha literatura para quedar. A min, cando algúns dos primeiros lectores que leron a novela, hai 3 meses ou así, me siguen dicindo que os personaxes seguen aí, pois para min me resulta realmente placenteiro, porque son moitos os libros que lemos e que os esquecemos. A mí gustáronos, pero que os esquecemos. Eu teño a esperanza de que este libro que quede aí e que quede dentro dos lectores. Mas nada, moitas grazas, foi realmente un placer vir aquí, animarvos ao Instituto e a Asociación María Loura que sigades traballando, porque é o que temos que facer, ninguén o vai a facer por nós. Moitas gracias e moi amables a todos. Se queredes, comenzamos. Alguna pregunta? Sobre calquera cousa. Bueno, para romper o xeo, empezo eu, que eu leín a novela, e efectivamente é unha novela longa, pero é unha novela que non te sae das mans, porque, bueno, é moi emocionante, ten unha parte de intriga tamén, e si é certo que bueno, estás lendo e non te apetece deixar de lela. É certo que a parte o laberinto de Edith Steiner é durísima, hai momentos que estás lendo e que, bueno, parece que si hai certas cousas moi seguidas te apetece deixarlo para outro momento, porque é moi dura. A min o que máis me chama a atención que ti comentaxes antes é o tema da culpa. Te planteas como unha persona, unha muller que, sin poñerse aquí a detallar o que viviu, non? Para que a xente o lea, pero te parece mentira que unha persona que pasou polo que ela pasou, que como se torturaba moitas veces pensando o que chegara a facer, e eran cousas que eran para sobrevivir e que además que non lle facían daño a outras persoas, que eran cousas que se fixo a sí misma, digamos, non? Non eran cousas que se fixeran a outras persoas, e non había veces que non podía vivir con eso, e incluso non sabes moi ben por que perde a memoria, te podes imaginar, non? Pero a veces dá sensación que era o recordo, o escapar de certos recordos, e despois esa outra parte ao mesmo tempo non ten memoria, e cando perde a memoria pois parece que lle falta algo, non sabe que é sin memoria. O sea que é moi... Eso me parece que está moi ben logrado. Pero o tema da culpa é terrible, porque dices, pero como unha persona que pasou polo que ela pasou, como pode ter sentimento de culpa? E bueno, habría que saber se exactamente esos carceleros ou un personaxe que aparece despois que foi un torturador, pois está feliz, é dicir, o único que quere que non o collan, porque ten medo a que o volvan a Alemania e o sufren, pero está tan tranquilo, o sea, non ten un... É curioso eso. A culpa atormenta sempre as víctimas, sempre. Ese sentimento de culpa sempre atormenta as víctimas. Os verdugos non, porque hai unha parte dentro do cerebro que debe ser como unha especie de escudo, para non ter que sufrir eso. Home, ten habido casos de encareos e de que algúns teñen ido abaixo, pero
casi sempre se escuda na orde superior en esos recursos, pero unha persoa digna sempre ten ese sentimento de culpa. En algún momento fixeches algo. E pois o tema da dureza do campo, alguén me díxome que o tema da sede. A sede, hai un capítulo que está dedicado prácticamente, o primeiro capítulo da terceira parte está dedicado á sede, é o peor que hai, nin a fame, nin a sede. A sede é algo, polo visto, a xente que sufriu algo, todos nos campos, todos, o da sede é algo insoportable. O feito de que acabes bebendo os ouriños e todo eso, a sede é algo que non pode soportar, e iso levate a facer calquera cousa. Como unha persoa como Laura acaba converténdose, bueno, eu creo que dignamente, ao final, salva a súa dignidade, dentro un punto de vista moral ou ético, pero un ten levado tantas sorpresas. É dicir, eu cando escribín as Rulas de Bakunin había un personaxe na novela que era un dos maiores, un dos máximos exponentes do anarquismo coruñés. Unha persoa que chegou a falar diante de miles de persoas na praza de María Pita, que foi recibido, cando viña do cárcere del Dueso, foi recibido el con outros, foi recibido como un heroe na estación da Coruña. Pois esa persoa, que era unha especie de heroe, que escribía na Soli, que era o periódico anarquista, a CNT, pois esa persoa, o día seguinte do alzamento fascista, cambiou de bando. Foi algo, é dicir, é como se agora, non sabría poñer un exemplo, non? Como se agora, que sei, calquera dos nosos políticos máis de... Oxe, hai un golpe, Carrillo se nos pasa a dereita. Bueno, eu creo que sería máis comprensible o caso de Carrillo. Neste caso, pasou de ser un dos máximos representantes do anarquismo a desenvolver un papel nunha asociación franquista e tal, para salvar o pelello. E non tiña familia nin fillos, non? Mentras a Villaverde e outros estaban partindo a cabeza a culatazos na praia de Saón, el colleu medo, por iso que o medo é algo que fai actuar as persoas dunha maneira increíble. E iso tamén se trata un poquinho na novela. A persoas que consideramos íntegras, totalmente persoas incapaces de verlle unha regaña pola que poidan perder a súa dignidade, pois tamén a perden en situacións extremas. E iso é unha reflexión que temos que facer. O que sempre digo é, eu non sei como actuaría, pero sí sei como me gustaría actuar dende aquí. Outra cousa, despois, se verte en situación extrema, eu creo que non, porque a miña muller pode dar testemunhas, son bastante cagainas, eu sei que serían dos primeiros mortos que habería no campo, eso seguro. A ver, alguna pregunta sobre calquera cousa. Que conste que falamos do tema dos campos, pero a novela outra cousa, non ten, é dicir, ata que chegas á páxina 500 non ten nada que ver con este tema, é dicir, incluso se podería ler a novela sen a parte terceira, é dicir, que algo que barallamos, pero non había maneira de conxugar editorialmente, non, de publicarlo por separado, deille moitas voltas a esa. Ao final, eu creo que lle dá sentido ao resto da novela, pero unha novela moito máis con outras temáticas totalmente diferentes, pero, bueno, esa é unha parte fundamental tamén da novela. De todos os xeitos, bueno, a novela que a persona pasa unhas situacións tremendas, é unha novela tamén que, al final, hai esperanza, non? Sí, totalmente. Ela está marcada por toda a situación que sufreu, pero, bueno, pois, al final, trata de vivir e disfrutar a vida. E hai unha fonda historia de amor, o amor polos libros, é dicir, hai unha persoa que iso está baseado nun feito real, unha persona para o Caramiñal, un intelectual, dos que quedaron dentro, un intelectual case de dereitas que quedou dentro despois da guerra, ese autoexilio, non, pero ese exilio interior, e esa é unha persoa que quería ler todos os libros do mundo. Eu teño un amigo meu que unha das persoas máis cultas que coñezo en Galicia, que decía sempre que quería ler de pequeno, quería ler todos os libros do mundo, algo imposible, non? Pero xa o conto no libro, o conto ao final, na dedicatoria, non leu todos os libros do mundo, pero parece como se os lera, porque falalle calquera cousa, sabe de todo. Pero ese amor polos libros
funciona moito na novela, todo a literatura xa pasaba nas rulas de Bakunin. Esta novela ten moito débito ca rulas, non só na estrutura, senón tamén na esperanza que hai despois detrás destas historias. As ideas acaban quedando, e as personaxes, pois, a literatura, o amor, sobre todo hai unha historia de amor moi fermosa entre a protagonista e un amor imposible, que ao final tuvo certos problemas, pero é unha historia que dá esperanza, non? A esperanza das persoas, e incluso é unha novela aberta ao final, porque non pasa como nas rulas que me dicían os rapazos moitas veces, ao final morren e tal, ao final morren. Pois non, aquí ao final morrerán cando teña que morrer, pero queda un pouco aberta esa sensación de que a memoria, aínda que está perdida, se vai construindo de novo, non? A partir desa reconstrucción que vai facendo nos demás. É unha novela, eu creo que incluso en algún momento podría ser unha novela amorosa, a parte final, pero creo que non ten ese toque ten un toque de realidade tamén, que ás veces o amor non é posible por moitas razóns tamén, hai certas circunstancias na vida que frustran certas historias, e unha novela na que ao final queda esa sensación de que era un personaxe libre, unha persoa libre, que unha vida interesantísima, difícil, como moitos galegos que tiveron que fuxir e pasar por tantos sitios. É unha novela itinerante, os espacios ten un toque cosmopolita, como podía ser calquera historia de calquera galego que tivo que ir por aquí, desenvolvese en Nova York, en algúns lugares de Europa durante a Segunda Guerra Mundial, en Barcelona, en Madrid, en Compostela, na Póla do Carmiñal, en Nova York, como dicía, en París, en Carcassonne, pasa por moitos sitios, pero eu creo que iso é unha parte itinerante da novela que cando o lector está metido a partir da páxina 70, ata 70 hai que remar e despois se te leva o libro. Eu creo que todo o mundo me di que engancha, que non pode deixar o libro, esa sensación de que cando rematas que queres, que che gustaría ainda que tivese máis, pois para min é algo que me gusta realmente, e que quede, sobre todo que quede no lector. 7 anos. 6. Porque depois aquí que os números para estar no 2005, non? Bueno, a mí é unha cousa que particularmente me chama a atención todo o que exixe a narrativa e a novela, non? É dicir, de labor de documentación e o tempo que se emprega na escrita, porque 6 anos son moitos anos. Sí, o que pasa que 6 anos, a mí cando me preguntan canto che levou, sempre son moi remiso a dar, sei cando empecé. Tamén é verdade que dende o ano 2005 no 2006 empezamos con Barbantia, unha asociación ali, e iso eu era un non alma mater, pero un dos que máis tiña que o traballo sucio que sempre fan uns poucos, e iso quitaba moito tempo, non? E a veces escribía a pesar de, por iso cando presentei no Barbanza dixen, esta novela escribina a pesar de Barbanza, non? Porque me quitaba moito tempo, pero os últimos 4 anos sí que foron bastante intensivos. É difícil sobre todo porque tens que documentarte moito, e cando tratas sobre incluso lugares nos que non estás. Eu non estuve en Brooklyn, todos estivemos en Brooklyn na literatura e nas películas, pero non estive. Entón, bueno, xe tes o Google, e tes mapas, e tes moitas cousas, pero claro, desenvolves no ano 82, e seguramente se me ven agora algún americano me diga, ui, por esa, na rúa esa que puxeches, a igrexa ainda non estaba así, ou pode ser, non o sei, pero levache moito tempo. A mellor para situar unha casa tiraste unha semana, 2 semanas buscando cousas ou lendo moitas cousas. Eu sempre, cando acabo de escribir unha novela que me require moita documentación, a seguinte escribo unha novela, procuro escribir unha novela que non requira máis que imaginación, non datos. Outro día andaba xa comentando que tiña unha idea e tal, e xa van dicindo todos quieto, porque xa iso require información, non? Ás veces, pois, acabas canso porque ten momentos duros. Eu, nesta novela, cando escribes unha novela de 200 páxinas, leva 100 e pico darlles a ler a Mario, a alguna persoa para que xa lea, pero darlle 700, 800 páxinas a algún amigo ten que ser moi amigo, pois que te queda moito. Mario, por exemplo, sempre se queixou de que nunca puido ler unha novela en papel,
esta vez foi a única, leuna neste aparatiño que, bueno, que parece que está moi ben para corrixir, que é un libro, un ebook de, bueno, a reina, como se chama, un libro electrónico. Claro, aí non pesa, iba para a cama e podía ler así, pero Carlos Lema, o editor, tivo que ler os tochos, porque non llevan estas cousas, e tivo que ler os tochos ali con bolinero. Pero levache tempo, pero as novelas duran o que teñan que durar. É dicir, o peor que pode haber é querer rematar. A mí pasoume con alguna novela, que a Quinta de Saler, por exemplo, que é unha novela que era unha idea moi original e tal, ao final todo o mundo me dice, ao final acabáchelo aí tal. Eu creo que acabei no así porque polas presas. Naquela tamén era aquela época que presentaban a premios, eu a partir do ano 2000 eu vim a presentar a premios. A relación que hai co editor que teño agora, eu antes presentaba unha novela, premiábanla e xa non lle podía facer nada. Pero, sin embargo, agora non, eu acabo a novela, dou a ler, o editor, a algún axente, traballo sobre ela, despois volvo a traballar, deixo uns días, tiro uns meses, pero con esta novela tirei casi 7 meses reescribindo, corrixindo, tirando, é máis difícil tirando páxinas, porque hai xente que escribe borradores, pero cando escribo xa é para publicar. Eu me tiro moito, pero esa media páxina que escribo o día é para publicar. E tirar 200 páxinas outra novela, eso é duro. Para mí foi moi duro. Reescribir, cambiar algunhas cousas, e me tirei 6 meses, o que normalmente se leva a escribir unha novela, foi realmente duro para mí. Cando saiu a novela, é a vez que máis medo tive, porque tes algúns lectores, pero unha novela que custa 28 euros ou 26 e que ten tantas páxinas e todo eso, que pode ser un fracaso editorial e todo eso, tes medo, como vai reaccionar. A cousa parece que está funcionando ben e a cousa non sei tan mal, a mellor non máis que outra novela agora, pero teñen que durar o que teñen que durar. A xente que di, vos unha novela de 200 páxinas, iso é moi difícil de calcular. Mais ou menos faste unha idea do que pode durar, pero eu estou con elas mentras duran. Se vivira desto, pois seguramente non podería escribir estas novelas. Falaxe moito de documentación, de libros, e ao cine non... Bueno. Pregúntelle a Marqui. Estaba dos campos de concentración e da película toda... Documentales. Centro de documentales, películas de ficción, todo relacionado. Creo que na nosa casa o canal de historia estaba posto constantemente, xa non salíamos de aí. E despois vídeos, bueno, a sorte que tes ora, se pirateas, pois podes conseguir documentais que a veces non, que xa non botan, entendes? Algos que botaban moitísimo. Pois cousas sobre fotografía, que non son expertos niso, porque a protagonista é fotógrafa, ter que enterarte como era o proceso da fotografía, te acabas especializando en cousas que non tens ni idea. Eu non teño a cámara digital, non se fa demais, pero ao final acabas que como se facían antes as fotos, que, claro, esas cousas tens que ter moito cuidado. É como andar con un campo minado. Cando hai persoas, eu teño un amigo que é historiador e digo, tú podes escribir unha novela sobre a guerra e tal, tes feito estudios sobre eso, pero teño que andar repasando, estudiando, e a veces ainda así podes que metas a pata. E sempre che se escapa alguna cousa. Eso é inevitable. E por iso che dá máis traballo. Tampouco teño sorte que teñen algúns que escriben bestsellers, que teñen a 20 persoas traballando para eles. A mí me din, fai unha escena na Idade Media que bebían, que vestían e tal, me entraban vestidos e todo eso, fago xa enseguida. Pero claro, se teño que investigar a ver que bebían, se era viño con mel, ou se bebían, que tipo de roupa levaban, se as mulleres estaban ali ou non estaban, esas cousas non as sabes. Entón, pois tens que levar traballo, e a veces o mismo escribir unha cousinha dela, que ninguén se vai dar conta. Pero ti, bueno, a veces danse. Si metes a patas... Un dos temas máis complexos foi o tema da enfermidade, da memoria. Ao final, un vai contactando, vai tendo amigos e a través dunha amiga médica puxeme en contacto con un neurólogo moi bo de Santiago estivo comigo falando e centrou o diagnóstico, porque eu tal como iba mal. Ao final a cousa quedou que estrés postraumático, pero eu xa andaba metendo unha cuestión funcional, que se o tumor estaba empurrando aquí, bueno, xa me estaba metendo nunha historia médica que eu non controlaba. Por iso foi moi importante, cando escribín rematei a novela, dei a
de ler as partes médicas a este neurólogo, que se chama Leira Muiño, e díxome que chapó, que non había ningún problema. Despois de a novela, gustoulle moito, para non ser lector de galego, gustoulle moito, pero sí que aí sí que era, eso foi o que máis traballo me dá, ata que atopei esta persoa. Esas horas que estive falando con ele foron fantásticas, porque xa lle fun a miña problemática. Eu quero que ela non recorde 40 anos, eu quero, díxeme, es que metelo aí cabeche todo, e a imaginación entra todo. E leí moitos libros sobre os temas, e claro, hai xente que tratou o tema e non sabe realmente se os conceptos médicos que aparecen están ben ou non. Ao final acabei metendo a pata, que eso non puxen aí que hai un momento da novela falo dun tumor cerebral na cabeza. Pero bueno, son cousas que a veces nos pasan. Pero o Pablo Usillo, editor tamén. Pero Usillo todo o mundo menos a un lector. Eso tamén pasou na novela da Esfinxe de Amaranto. Falo dos anos, volve a protagonista a aldea, a la zona do Punto Mixto, entra nunha casa abandonada, que levaría abandonada de hai 30 ou 40 anos, e mira por reloxo e di ao narrador, o reloj quedou parado nas 10:10 da noite. E dixo o lector, e ti como sabes que eran da noite? Bueno, nese momento eu estaba vindo de noite. A peor foi, desta vez espero que quede aquí e que non saia. Non adoito contala moito, pero bueno, contar aquí que está grabando, non? Nas Rulas de Bacunin hai un personaxe que se chama Tiroliro, que está tolo, e anda cunha radio ficticia sempre escoitando, dando noticias durante a guerra. Claro, o tolo podía andar cunha radio ficticia, pero a pila inventouse no 50. Había radios, pero estaban nas casas. Eu todo lo podía imaginar, pero en tal caso, en vez de andar con unha radio, andaría con unha radio. Entonces, nas edicións xa puxen claro que era unha radio ficticia e todo eso para que ninguén... Pero eso, ao final, deuse conta, pues, un que non pensaba se iba a dar, foi un alumno dun instituto, é dicir, que debo estudiar ese día o tema da pila, pero son cosas que sempre pasan. Tamén hai, nas Rulas hai un detalle, hai dos detalles moi curiosos. Un deles é que no Monte Xalo, da Coruña, eu falo de que nun capítulo falaba na primeira e na segunda edición, incluso na terceira, o sol proxéctase, pasa o autobús, o sol proxecta a súa sombra sobre tal. E os rapaces do instituto de Culleredo, tamén naquel ano, un deles é Marcos Creator, que coñecedes, que traballa o de Bucha e Nucha, un deles, fixeron un traballo e foron polos lugares onde se desenvolvía a novela. E subiron ao Monte Xalo, e claro, dixeron, pola mañá o sol aí non se proxecta por ningún porque está o monte e tapa todo. E xa cambiei nunha edición. E tamén, en Oleiros, nun clube de lectura, había ali moitísima xente, estamos falando, e de repente me di unha atrás, así con acento americano, e dime, mira, tes un erro na novela? E eu dixo, me con a radio, e tal, dice, no, falas, hai un momento na novela que os personaxes volven de, creo que de Caracas, e houbera un accidente en Montrove, chegando a Coruña, houbera un accidente de avión no 74, e estrelaranse e morreran ali. Entón, cando viña no avión, antes do accidente, eu digo, ven a Universidade, a Xeometría da Universidade Laboral, e ven o encoro de Cecebre. E ela dixeme, o encoro de Cecebre fixose no ano 74, pero no mes de novembro foi cando se inaugurou, antes non era encoro, é dicir, son uns meses antes, eu vin no 74 que se inaugurou xa puxen encoro. Entón, na seguinte edición, xa puxen en encoro, puxen, ven esas fragas de Cecebre, pero sempre hai xente atenta, por iso que temos que, os escritores, te perdes tanto tempo a veces en esos detalles para tratar de que non aparezcan esos documentos, porque para alguna xente son cosas moi importantes. É dicir, un médico, un estudiante de Estado de Medicina, empeza a novela, un tumor cerebral na cabeza, o libro, esa novela, este que me está, este ignorante, se pon isto aquí, non me por algo. A veces, claro, queres abranguer tantos tempos, tantas historias e tantos temas que acabas metendo a falta, pero bueno, son cousas que quedan aí e que seguirán
seguramente chega. Hai unha cousa tamén na novela que me dixo, é que eu teño lectores moi malos, malvados. Teño moitos amigos que leen moito e iso é bo, pero tamén me aparece un día e dice, mira, pois aquí dentro do campo hai un momento determinado que están dúas das protagonistas, están no campo, xa nas últimas, e di unha da outra, di, fulanita tal, está nos osos, perdeu 9 kilos, e di, como sabe la que perdeu 9 kilos? Pois claro, na seguinte edición, se redita que se espera, pois xa por aí está nos osos e perdeu moitos kilos, non 9 kilos, porque como se iban a pesar? A ver, os nazis podían pesala, non? Pero unha da outra que... Nese momento, a mellor puxo 9 kilos porque lín algo de Mercedes Núñez, a mellor que perdera 9 kilos o que puse, quedou moi na cabeza. E claro, son cousas que os lectores atentos que ás veces detectan, pero bueno, esas tres cousiñas en 1,000,000 e pico de caracteres tampouco é para tirar atrás. Pero bueno, algún de vos seguramente foi pegado. A ver, algo máis? Viaxaste a algún dos escenarios, Carcassonne, Barcelona, por aí, para ambientarte ou non? Non, algún sí, bueno, Barcelona, iso sí, pero o de Carcassonne é curioso porque un dos primeiros lectores mandou un correo dicindo, encantou unha novela de tal, que identificado me sentí con Carcassonne, vine estuve o ano pasado ali, tal. E o Carcassonne non estive. Está claro que hoxe en día iso tampouco é tan complicado. Falei con xente que estivo, e tamén hoxe co Google colocas un macaquito ali e vas polas rúas e todo eso, é unha ventaxa maravillosa. A verdad que ora o mundo está ao alcance dunha tecla para esas cousas, incluso por Nova York, que tampouco estive en Nova York, espero ir, Mari vai aforrando, porque a mí gustan ir aos escenarios despois de para ver si así pasoume cando empecé a escribir no 88, que foi cando Mari estaba aquí no Gondomar, que foi cando empecé a escribir, un pouco tamén por culpa dele. Presenteime había un premio nas Neves en Pontevedra que tiña que desenvolverse no Concello das Neves. E era un premio que era suculento, daquela creo que daban 400.000 pesetas o primeiro premio, que era moito, eran moitos cartos no 88, 90. Eu ganei ese premio 4 anos seguidos, cada vez que a Concellería de Cultura iba a abrir a plica e dicía, a ver se va a estar el chico ese outra vez aquí. E ao final deixaron de facer o premio e me culpa a mí. Pero nunha das ocasións, Mari tamén é verdade que na vida itinerante que levaba, cada ano estábamos nun sitio e ela estivemos en Pontareas tamén un ano. Entonces, pues, bueno, eu collía algún detalle da historia local, algo así, e escribía. Desenvolví un relato en creo que Vide, creo que se chama Vide, así. E puxen ali unhas escenas e tal, e fomos un día, que antes de que me daran o premio, fomos ali, tuve unha sensación extraña, porque unha especie de déjà vu dese que estiveches aquí, porque había incluso, as iglesias en todos os sitios son iguais, pero había uns plátanos ali, e pareceme todo moi parecido á da miña novela. Pero bueno, o mellor é, se podes estar, sempre, eu creo que esas cousas acabanse notando. O de Carcassonne tamén é un momento que están ali, recorres, non é máis importante o escenario, onde se nota realmente que si estiven, máis me documentei a Pobra do Caramiñá, porque aí sí que, sobre todo, temas de nomes, de familias, as persoas que son dali, eso notan. O que non é dali, dalle igual, pero esa sí que notan. Barcelona, bueno, Barcelona sí que xa conocemos varias veces, Santiago, Madrid. O de Madrid tamén me pasou un caso curioso, un dos críticos da novela, despois publicou a crítica e mandou un correo a Editorial Galaxia para dicir que lle encantara a novela e tal, pero que lle preguntaran ao autor como coñecía eu a Avenida de Fátima de Madrid tamén, que ele estuvera no 82 ali na Avenida de Fátima de Madrid, que é unha escena que acontece na novela. E eu dixenlle, pois dille que a conozo ben porque casei con unha que vivía no número 14 da Avenida de Fátima, que Mari vivía en Madrid, meus sogros vivían en Madrid, e acabei situando a novela ali, nun momento que hai de investigación, pues, acabei no levando a un sitio que coñecía, foi un recurso fácil, pero curioso, non? Que o crítico que estudiara ali ou estuvera vivindo nese bar, que Madrid é bastante grande, só o barrio de Carabanchel é máis grande que Ourense, e foi coincidir que é ali. Pero despois Nova York e Carcassonne, non. E o campo de concentración tamén é un campo que acabo de poñendo un lugar concreto, pero era un campo en principio sin nome.
Eu quería crear un espacio no que ter total liberdade para construir a historia, non? Porque cando hoxe hai documentais non de todos os campos, pero de moitos campos, e todo sempre che pode vir alguén, pois iso non foi así porque o comandante se chamaba así, e ali non houve un concerto de música ali e tal. Entonces, ao final, pois puxen un nome, pero... Vou añadir unha cousa, lo que dixeches ti, eu xa sei que non vou ser moi obxectiva, é verdad que o libro terceiro do campo da concentración é duro, pero iso ya destaco outras cousas neste libro, pero se destaco algo é como está contado a dureza, pero con vida. Porque eu teño visto con ele algunhas cousas e é verdad que te queda ese pozo de que todo é moi duro, que todo é morte, que todo é... E aquí, dentro da dureza, a mí me dá a sensación que hai vida, que é un espacio onde hai vida. E a mí das poucas veces que me pasa eso, vendo documentais e vendo... E eu sei que é duro, pero que creo que tamén a xente tedes que enfrentarnos a eso como é algo que está aí, que está na historia, que temos que conocer, pero que hai que ver con outros ollos, mellor. Moi complicado. Lo que pasa que, así como a las otras partes, cuando lees, parece que hay momentos que, sobre todo en unas cosas que tes como que, pues eso, tú tienes que pasar lo fatal para escribir eso. Sí, a mí non me pasou como Veneno de Madame Bovary, pero feito de unha muller que a colguen e que a violen colgada dos ganchos e todo, cousas que foron así, o que a metan a cabeza nunha bañeira, é dicir, non é recrearse neso, simplemente contalo pero dunha maneira literaria, porque sempre a confesión é o que prima nestes, a máis é o que prima nestes relatos. Parece que a literatura que non está, é dicir, a estética non está, pero eu quería ir aí. Ademais, Imre Kertész, que o premio Nobel húngaro que escribiu ese libro maravilloso, Sin destino, e ademais foi tamén unha persoa que estivo nos campos de concentración e o sufriu, pois el fixo eso tamén, escribir a historia dun rapaz dentro do campo, pero de unha maneira literaria. Como un rapaz se levanta, está dentro do campo de concentración e pode estar feliz, porque hoxe saiu solo, porque lle deron algo, é dicir, a vida existe, é dicir, nós pensamos que te metente dentro dun campo de concentración e que o día seguinte o que vas a facer é botarte aos arames para morrer, non, que queres sobrevivir, o ser humano quere sobrevivir e trata de buscar resortes e acabas vendo cousas en cada día, vida en todos os detalles, queres realmente, esa é a única maneira que te de sobrevivir, aillarte e tratar de buscar cousas que te manteñan vivo, non? Eu creo que na novela eso é fundamental, ainda que ás veces ves como a xente vai sucumbindo, vai morrendo, ademais sen remedio, porque a vida é así. Ten a parte de relax, a preparación do concerto, non? Bueno, aí, na parte da música era importante tamén dentro o mesmo que eles utilizaron sempre a música para calar os berros, porque os nazis tamén, os verdugos tamén non lle gustaba escoitar a dor humana, ainda que parece que non, moitos deles sufrían, estaban cumprindo unhas ordes, non lle quedaba máis remedio, pero non creo que o 100% disfrutase mentras estaban torturando, sobre todo cando escoitaban eses berros esgazadores, non sabían que tiñan que facer, e algún recreábase niso, pero houve moita xente que simplemente que eran nazis que estaban aí nesa escala e utilizaban a música para non escoitar os berros. A música tamén é unha maneira de salvación dentro do campo, que iso está baseado en moitas. A sobrinha de Mahler dirixiu unha orquesta en Tesserín, unha ópera, según contan, foi realmente dura, no aspecto de que cando alguén tocaba mal, pois dicía fora, e ese fora era mandala realmente ao crematorio, é dicir que a música sirve para salvar, pero non para... creo que a música é unha salvación de moitas delas tamén. É un personaxe, secundario que é unha cantante unha checa, que é un personaxe con bastante forza e bastante esperanzador, ainda que acaba como acaba, pero bueno, que
que non quero tampouco centrar todo no campo, porque é unha parte só da novela, que xa digo, se alguén sufre moito, pode saltala e continuar na página, no capítulo, na cuarta parte. Bueno, pois moitas grazas a todos por estar aquí, moitas grazas, Antón, Gracias. e os animo a ler o libro. Gracias.